O Concello de Meis alertaba o pasado mes dun virus que se estaba propagando entre os gatos e que xa causara a morte de polo menos 3 animais. Neste tempo, a enfermidade continúa expandíndose afectando aos gatos de toda a comarca. Dende o Refuxio de Animais de Cambados contabilizan polo menos 70 falecidos nos diferentes concellos, cifras que poderían ser máis elevadas ao perder o rastro de moitos gatos rueiros. Sabemos que meteu a leucopenia porque fixemos un test rápido que identifica o brote de leucopenia. Transmítese en gatos normalmente menores de 1 ano e sin vacinar. Non quere decir que non os maiores non callan igual, que caen igual. Todo depende do sistema inmunitario que están con baixo de defensas. Dado a expansión deste brote de panleucopenia, dende o refuxio alertan a toda a veciñanza do Salnés que evite que as súas mascotas entren en relación con outros animais. Que eviten que salgan ou que senón que os vacinan, que é a única forma de previr este problema que temos agora mesmo. É un problema porque é unha impotencia de ver como falecen os gatos e non poder facer nada, solamente axudarles a que falezcan sen dor. Frustración porque os veterinarios están traballando, a nosos veterinarios a destajo para evitar o sufrimento, porque para a cura de leucopenia non hai nada, son medicacións paliativas. As protectoras de animais e as casas de acollida pecharon a recollida de gatos temporalmente debido ao alto número de animais contaxiados. A vacinación é a única maneira de evitar que o virus continúe contaxiando. Solamente este comunicado é para evitar tanto sufrimento en os animais da rúa. Se alguén ve un animal en moi mal estado, que por favor que avise as autoridades competentes, sexa de calquer concello, para retiralo e evitar que ese virus siga propagándose. Pensamos que este virus resiste no aire hasta 1 ano, entonces é altamente contagioso pola saliva, polas heces, polas pelexas entre gatos, entonces temos que evitar, pues, que sigan falecendo tantos animais, evitar tanto sufrimento. Os primeiros síntomas de que os gatos están contaxiados é a través da diarrea ou a falta de apetito. Se atopan algún animal con estes síntomas, é importante chamar ás protectoras ou aos concellos. A mortalidade deste virus entre os gatos non vacinados rolda o 90%.